O escritor Ramón Otero Pedrallo decía que a gaita atopaba o seu escenario natural nunha contorna vexetal ou a carón dun balbordo fluvial. Así que o río Mero e a Fraga de Cecebre fan do concello galego de Cambre un lugar ideal para acoller, dende 1994, o obradoiro da miña familia. Aínda que esta historia comezou moito antes, cando o meu avó Xosé Manuel teimou en facer a súa propia gaita. Abuelo, como empezou o obradoiro? Pois mira, en plena guerra civil, lá no ano 39, pois deu-me por facer unha gaita. Bueno, todos me sacaban a idea, menos meu pai, que me dicía, veña, home, veña, dalle, que heiche de axudar eu. E era un moi artista, pois incluso os calibres interiores, as barrenas, os cariadores e tal, pois axudoume a facelos. E bueno. E a túa madeira favorita para facer unha gaita? A miña madeira favorita para facer unha gaita sempre foi o buxo. O buxo, claro, é unha madeira que se está acabando. É moi difícil encontrar unha madeira desa índole, como a que ainda temos hoxe no taller. Pero claro... Pero hoxe en día hai máis madeiras moi boas, como o granadillo. Bueno, sí, o granadillo pois quérolle moito, porque é unha madeira pois moi dura, moi tímbrica, e todo demais, pero en melodía eu ainda prefiero o buxo. Tamén é o palo santo, o cobolo. Claro. Tamén as comparo moito co buxo. Comparas moito co buxo, bueno, pero máis tímbrica, máis sonido, máis tal, o granadillo. Pero para dulzura, o buxo e o cocobolo. Nuns casos, o obradoiro Seivane traballa con madeiras xa cortadas e outras veces o seu labor comeza no bosque coa corta dunha árbore. Neste caso, os troncos deben repousar 15 días antes de seren cortados en anacos máis pequenos. A madeira para unha gaita debe estar ben seca. No local de secado contrólase a humidade e a temperatura para que as pezas cortadas sequen de xeito natural. É un proceso lento. A madeira fresca debe permanecer aquí 10 anos. O buxo hai que cortalo nunha época específica do ano, non? Pois sempre se debe cortar no menguante de xaneiro. Dicían os vellos, para a túa casa o madeiro corta no menguante de xaneiro. Pero por qué? Dirásme tú, é porque se cortaba no menguante de xaneiro. Porque a savia está alta, está nas canas. Se está no medio do árbol, ese árbol, queda aí a savia ou sale o buxo manchado ou sin fuerza. Tarda moitísimo en secar esa madeira, sale manchada totalmente. O caso é que hai moitos que non creen nesto, pero para a calidade de madeira hai que fiarse polos vellos. Como dicía, para a túa casa o madeiro corta no menguante de xaneiro, amigo. Non hai outra cousa que lle dar, miña santa. Moi ben. A lúa é moi importante para estas cousas e para... Hasta na terra, no mar e nas mulleres tamén. E nos homes tamén. Tamén, sí, lunáticos.